Bos días, galegos. Aquí sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, domingo 22 de xaneiro de 2023, mes de Castelao. Se quere poñerse en contacto con Sempre en Galicia, 092 001 232. Recordade, poñer o nome de quen nos envía a mensaxe. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Bueno, que che parece se empezamos esta mañán tan bonita, Adiante coa audición. Vamos. O pandeiro ten a culpa, o pandeiro ten a culpa, o pandeiro ten a toda. O pandeiro ten a culpa, o pandeiro ten a culpa, o pandeiro ten a culpa que lle tocan e non soa. Ai la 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 la, ai la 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 la, escomencemos a pandeirada, escomencemos o baile xa. Isti pandeiro que toco, pandeiro que toco é da prédica dun can. Que me morreu de morriña, que me morreu de morriña, que me morreu de morriña, a porta dun sacristán. Ai la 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 la, ai la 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 la, escomencemos a pandeirada e escomencemos o baile xa. Isti pandeiro que toco, este pandeiro que toco é de pélica de ovella. Onte comía carpaza, onte comía carpaza, onte comía carpaza, e hoxe toca que arrabea. Ai la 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 la, ai la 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 la, escomencemos a pandeirada, escomencemos o baile xa. Este pandeiro que toco, este pandeiro que toco non é meu que de María. Funjo a pedir emprestado, funjo a pedir emprestado, funjo a pedir emprestado para ir de romaría. Ai la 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 la, ai la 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 la, escomencemos a pandeirada e escomencemos o baile xa. Sei cantar e sei bailar, sei cantar e sei bailar, sei tocar a pandeireta. A que se case conmigo, a que se case conmigo, a que se case conmigo, leva música completa. Ai la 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 la, ai la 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 la, escomencemos a pandeirada, escomencemos o baile xa. A proposta de España, de Italia e de Grecia estás a falar na sede europea de Bruselas de crear unha comisaría mundial de inmigración, tratando deste xeito de evitar o desgarro de centos de miles de persoas que morren nas costas da Europa do Sur. Pero ponse a Europa rica, aquela que nin siquiera ten conciencia do problema. É o drama da pobreza, pero tamén é o drama de unha desolada Europa. Un mar cheo de cadáveres, pateras con centos de vidas que esperan unha oportunidade en medio de tanta zozobra. Si conoceremos os galegos esas historias de vidas, esa sorte de chegar para empezar de cero. Sin embargo, o cinismo e a indiferencia fan que miremos para outro lado porque a dolor é allea e nin siquiera nos conmovemos. Como dixo a representante do Bloque Nacionalista Galego, vemos e non queremos ver. Oímos e non queremos escoitar. Nada nos importa, nada nin nadie. Somos prisioneiros de unha oquedade inhumán que nos asfixia como persoas. Tampouco volteamos a cabeza frente ao rostro golpeado da pobreza, da miseria, da desnudez. Perante centos de anos toda Europa quixo ser dona de África. Pero despois, que facemos con eses países pobres? Nada. Quixemos sometelos en procura de facernos donos das súas riquezas, pero agora non queremos nin velos. Somos fantasmas sin voz, sin conciencia, sin alma, sin forza e sin coraxe. Pero a indiferencia acaba por afogarnos, por facernos naufragar como sociedade, como pobo e como país.
Que temos para enseñarlle aos nosos fillos? A dor allea, o dor humán, traxedias que non acaban. E iso é tan cruel como ese fío que separa a vida da morte. Así é o mar, caprichosa con esos humanos que morren abrazados á espuma das olas. Son os que morren, os que non chegan, ou os que chegan con precarias condicións. Son os que se chegan, son golpeados, apaleados nas fronteiras. Sin embargo, nada nos importa. Ni siquiera fundar esa comisaría de inmigración, porque non sentimos nin compartimos, nin nos doi o mal alleo. Somos amigos figuras insensibles, e o noso mundo circunscríbese o noso único interés. Non queremos recordar que, sobre todo, galegos, italianos ou armenios, fomos ese outro, ese distante, o esquecido que buscaba pan e traballo. Sin embargo, agora, nada nos afecta, sin recordar que a sorte de chegar empeza sempre de cero. O vento de emigración arrasou a nosa terra. Os vellos laian, os nenos berran. Fai anos 50 hoxe nin 20 hai, chega o mes da sega, quen sei durará. Chega o mes da sega, quen sei durará. 15 na Suiza, 12 alén do mar, 3 no sul da Francia, quen sei durará. 3 no sul da Francia, quen sei durará. Dos 20 que quedan, 10 a traballar, 7 que son menos, quen sei durará. 7 que son menos, quen sei durará. 3 vellos que agardan a morte a chegar, co corpo engurrado, quen sei durará. Co corpo engurrado, quen sei durará. Hombres e mulleres hai que sementar a nosa verdade por ela loitar, a nosa verdade por ela loitar. Pechemos as portas que non fuxan máis, pois se van todos, quen sei durará. Pois se van todos, quen sei durará. Fai anos 50 hoxe nin 20 hai, chega o mes da sega, quen sei durará. Chega o mes da sega, quen sei durará. Chega o mes da sega, quen sei durará. Quen sei durará, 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 quen sei durará. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, para chegar a Rianxo hai que seguir a dirección de Padrón. Hai necesariamente que pasar por unha parroquia, un pobo de mariñeiros acolledor, con xente humilde, con xente encantadora, que ve diariamente mecerse as lanchas e os barquiños sobre as augas do río da Rosa. Ali naceu o noso entrevistado de hoxe, un home que percorre o mundo en busca desa Ítaca, desa cidade que todos queremos encontrar. É Anxo Muiños, un escritor, un home nacido aí en Tarragoña, en Rianxo. O seu nome verdadeiro é Anxo Gómez Figueira, verdad? Benvido a Montevideo. Moitas gracias, moitas graciñas. E contame un pouquiño, cal é o feito de que hayas vido a dar unha volta por Sudamérica, Anxo? Hai varios motivos. Por unha parte, seguir un pouco os pasos de meus bisavós, que xa no século XIX viñera. Un deles estuvo 20 anos sin volver en Argentina. O outro estuvo en Argentina, Uruguai, Brasil, pero leu para lá. Despois volveron algúns dos seus fillos. E do meu bisavó paterno, pois volveu un tío avó meu, do que ainda teño familia en Bos Aires, que me acolleron de maravilla tamén. Entón é un pouco... bueno, vamos a ver, hai un libro de Bruce Chatwin que se titula Los trazos de la canción, que sostén que sempre estamos buscando raíces e sempre volvemos por onde foron os antepasados, non? Entón, eu xa fai tempo, non, que me chama por onde estuveron meus bisavós. Meu pai e meus tíos navegando tamén sempre viñeron acá a visitar a familia. E despois tamén, iso por unha parte a nivel familiar, pero por outra parte tamén a nivel xa como galego, non? Que Montevideo, non? O Centro Galego de Montevideo foi, según teño entendido, o primeiro centro galego do mundo. Toda esa estructura cultural que se criou en Bos Aires, en Montevideo, é impresionante. É curioso, non? Porque no século XIX, xa antes de marchar para emigrar, xa había unha estructura montada para estar fora de Galiza, pero como seguindo como en Galiza, non? Non sei se te respondín. Pero dime unha cousa, anduveches por Irlanda, non? Sí, sí. Recorrer Irlanda é recorrer Galicia tamén, verdad? Sí. Eu teño clarísimo que a nosa cultura é cultura celta, non? Porque parece que houve como unha cruzada anticeltista, non? Entón, eso sería moi longo de falar, pero vamos a ver, os cronistas da época romana falaban dos Presamarquis Celtici, dos Nerios Celtici. Eu creo que estamos arquetípicamente no país máis céltico do mundo, pero por intereses políticos esa
esa esencia da cultura galega non interesaba nin interesa fomentala. Está claro que a nivel musical temos aí un parentesco con Irlanda, pois increíble, non? Con Escocia, Gales, a nivel lingüístico, aunque o galego non é un gaélico, sí que hai unha reminiscencia de vocablos celtas, non? Os nomes dos ríos, un montón de cousas, non? Pero os teus personaxes, por exemplo, ese Ulises, ese sueco que recorre toda España do 39, que vai dando unha volta por Portugal, que se enamora fora da súa terra, pero que volva á súa terra, ten algo moi parecido ao galego, non? O galego que tamén sale, que tamén se enamora fora, que tamén ten os fillos fora, pero que non deixa de guardar no seu peito o recordo da terra, non? Sí, sí. É algo así, verdad? Sí. Ese antropólogo, e demais un home de carreira, non? Un home estudiado. Eu estudei náutica. Sí, pero falo do personaxe teu sueco. Sí, do meu personaxe sueco, sí. O personaxe sueco é un estudante de antropoloxía, entón, como ten que presentar unha tese, pois vai na facendo sobre os barqueiros e os distintos tipos de embarcacións que teñen e a mitoloxía que teñen, e tamén busca en cada mito a esencia de realidade que nos transmite. Claro. Nos teus libros, que parte fundamental ou importante ten a túa filla? Sí, na segunda parte do Alén dos barqueiros, que o que lle continúa, pois, claro, xa é a filla do antropólogo, entón empeza sendo unha adolescente, entón suxerinlle a miña filla si se animaba a facer como unha parte diarística, non? Entón, que é mellor que unha adolescente para meterse nese papel. E nada, encantada, a pesar de que tiña moito traballo, pois colaborou na parte diarística, e despois xa se lle foi cada vez recortando máis os diarios, non? Porque cada vez tiña máis entón, busquei un entramaldo para como é posible que cada vez os textos diarísticos sean máis cortos, non? Entón, forma parte da trama de Xinque. Xinque debería de explicar que en castellano sería singla, que é cun remo pola popa, pois, facerse un movimento. Sempre o mar presente, non? Sempre o mar presente. Sempre o mar presente. Eso ten algo que ver tamén coa túa nacencia en Tarragona, na Ría da Arosa, na bonita, na fermosa Ría da Arosa? Sí, Tarragona é unha parroquia... Inspira o mar, non? Sí, home, tamén a miña familia ten bateas, anduveron a mariscar, son familia de labrejos e de mariñeiros, basicamente. Sí, claro, é que, sí, é unha parroquia ribeireira, non? Rianxeira, da Ría da Arousa, sí. Onde te sientes máis cómodo, na narrativa ou na poesía? Na poesía síntome máis cómodo, pero o que pasa é que, claro, unha vez que te metes ca saga, pois xa vas tirando xa exiges nese... Que máis exigente, a poesía ou a narrativa? É unha boa pregunta, pero difícil de contestar. Méndez Ferrín dice que é moi difícil facer poesía. Méndez Ferrín dixo que cando unha vez que escribeu un poemario que quedou escotado. A min pásame ao revés. Eu creo que os escritores teñen ou máis estructura de poeta, donde traballan máis coa intuición, coa espontaneidade. Pero non ten tanta acción, non? Non ten tanta acción a poesía. Non ten tanta... Di moito, pero non ten tanta acción como a narrativa. Claro, pero a narrativa, vamos a ver, o poeta ve o que os demais non ven. E despois, cada poema ten dous autores, o que escribeu e o que o lee. Pero a narrativa non. A narrativa é unha estructura donde ten que quedar moi claro todo, para que o lee lle quede claro esa trama é eso, non? Ten que haber o mínimo de confusión. E o Alén dos barqueiros que é? Alén é máis alá. Máis alá, sí. Entón, o Alén dos barqueiros é
cal é o mito, a crenza que ten cada barqueiro, non? Sobre ese río, eses seres sobrenaturais que hai, esa especie de mitoloxía, non? Unha especie de mitoloxía que se dá nas circunstancias da vida. Exacto. As circunstancias da vida. No teu povo, aí en Rianxo, é povo de mariñeiros, por suposto. Rianxo, o povo de mariñeiros. É o povo de Castelao, o povo de tanta xente, a ría de Valle Inclán, a ría, en fin, unha chea de grandes homes, que tuveron moito que ver ca emigración, verdad? Nunca pensaches escribir algo que se tuvera relación con esa xente que fixo tanto por Galicia dende as Américas, dende lonxe? Eu creo que varios persoaxes os que teño, sobre todo na terceira parte da saga e na cuarta, sí que reflexan eso, non? Hai varios emigrantes, hai varios navegantes, hai tamén un pastor vasco, sí, eu creo que está bastante... Hai tamén un tinca irlandés. Os tincas son como os moinantes en Galicia, son nómades irlandeses, que non son xitanos, aunque tamén lle chaman gypsies, pero os que sean de Carballo ou de Coristanco saben ben do que lles falo. É como unha etnia que é un estigma ao mesmo tempo, ser un tinca, é unha cousa curiosa. Entón, sí que tamén teño un persoaxe que sale en Ulín, entón aproveito para metelo tamén na terceira parte, na cuarta parte da saga, porque chama a atención esa etnia que non se mezcla co resto dos irlandeses. Para o Estado británico é un grupo étnico, para o Estado irlandés é un grupo social, e despois que teñen a súa propia lingua dentro de outra lingua. É unha cousa moi curiosa. Dime unha cousa, Anxo, que é Montevideo? Que che parece Montevideo? Eu conocina gracias a Xosé Figueiras e a Clori. Veño de darme un baño agora, estaba ajo, boísima, encantoume nadar, dixen, pero aí os podría estar nadando unha hora, non? Despois salín polas pedras e vía mesillóns. Non sabía que había mesillóns porque eu pensaba que era agua dulce, o mar dulce, non? Que chamaba Solís. Nada, veo un golpe de mar, pejoume, lastimín un pouco un pé, pero... encantoume o mar dulce, encantoume. Despois tamén o faro no que estivemos, que non recordo o nome, tamén me encantou, as praias. E a xente? E a xente moi... Bueno, onte fun con Xosé a ver o principio do carnaval. Entón, as distintos xéneros de como se representa o carnaval, hai unha cultura moi carnavalesca, moi interesante, non? A nivel de arquitectura tamén hai cousas curiosas. Despois tamén me gusta moito que hai barrios que teñen árbores, teñen xardíns, entón estás nunha cidade, pero ao mesmo tempo parece que estás no campo. Encontraches algo que se parecera a Galicia? A ver, pensa. Os barcos de pesca. Os barcos de pesca. Os barcos de pesca. Tiño un barco de pesca de arrastre ali varado no medio da praia, e dixen, bueno, este é un barco de gallegos. Amigos, Anxo Gómez Figueira, que Anxo Muiño, por que cambiáchelo, non? Muiños era un apelido... Vamos a ver, é difícil, é un pouco longo de explicar. É un apelido que non chegamos a levar, porque é como un apelido bastardo. Entón, foi unha forma de recuperar ese apelido. Era dun tatarabo meu, pero que non casou con miña tataraboa. Entón, o apelido que levou foi Gómez. E quixéchelo recoller. Sí, de feito, a nosa familia sí que nos chamando Muiños, aunque non levemos o apelido.
Bueno, pois desexamos unha boa estadía aquí en Montevideo. Montevideo abre as portas, como ya sabe todo o mundo, porque aquí un galego nunca é extraño, ¿verdad? Aquí somos todos iguales, Gracias por estar sempre en Galicia. Tamén unha cousiña máis antes de acabar, quero lle dar as gracias tamén a Manuel Losa, que me regalou 5 libros, que maravilla. Despois volvemos, dixenlle, bueno, adícame solo un, solo lle fun a pedir que me dedicara un, que se titula O vendedor de libros. Foi gracioso tamén porque estaba me poñendo a dedicatoria con un bolígrafo negro para acabouse a tinta. Que se pareceu o patronato? Encantoume. É que vexo canto amor a nosa terra persigo aquí. E construir todo isto non sería posible se non houbera un amor fraternal. Moitísimas gracias, Anxo, bueno, sempre en Galicia xa máis benvida, que teñas moitos éxitos, sobre todo con ese libro máis alá de Ulises, ¿no? Que dá para unha película, ¿no? Sí, son 400 e pico de páxinas, son... Pero ademais un tema moi bonito, non? Un tema moi bonito, casi co home que chega despois dunha guerra civil española, nun momento tan terrible de España, que recorre Portugal, que se enamora, e que volve a súa Irlanda, como ti vas a volver dentro dos días. Volve a Escocia. Ou a Escocia. Pasa por Irlanda, pero volve a Escocia, perdón. A Suecia. Como ti vas a volver dentro dos días a España. Pois que teñas moi bo viaxe, noso cariño, e, bueno, leva ese amor da xente uruguaya e da xente galega que te recibimos con todo o cariño. Eu tamén espero vos por alá. Moi ben. Gracias. Graciñas. Salgueiriño prende, beirada fonte pequena. Prende, Salgueiriño prende, beirada fonte pequena. Tamén los ollos prenderon no corazón dunha nena. Tamén los ollos prenderon no corazón dunha nena.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero. Más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500. Teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival. Soriano 929. Teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Estas son, amigos, as principales novas recollidas da prensa galega de hoxe. 40 lendas galegas. Está xa disponible na rede o mapa do proxecto Descubre Leyendas. Esta investigación que se desenvolve no seo da Universidade Complutense recolle e localiza xeográficamente lendas tomadas de guías de viaxe, dicionarios xeográficos e de relatos publicados na prensa estatal do século XIX. Dentro destas, o proxecto compila arredor de 40 lendas do noso país, con elementos como a Santa Compaña, a Torre de Hércules, o Castelo do Sobroso, Santo André de Teixido ou Santa Liberata, entre outras. En total, recóllense 14 lendas, tanto en Pontevedra como na Coruña, 7 en Lugo e 5 en Ourense. Álvaro Gago estreará Matria na Berlinale. Matria, a primeira longametraxe de Álvaro Gago, participará na Berlinale, un dos festivais de cine máis importantes do mundo, que se celebra en Berlín do 16 ao 26 de febreiro. Alí a película terá a súa estrea mundial o día 17 de febreiro dentro da sección Panorama. Matria parte da personaxe principal da curtametraxe homónima realizada en 2017 que levou a Álvaro Gago a recibir innumerables recoñecementos a nivel nacional e internacional, como o Gran Premio do Xurado no Festival de Sundance 2018 ou a selección como finalista ao Goya a mellor curtametraxe de ficción en 2019. A Cidade da Cultura acollerá 3 grandes exposicións. 3 grandes mostras ocuparán a Cidade da Cultura de Galicia nos primeiros 6 meses de 2023. Detrás do espello é o título da primeira grande mostra desta temporada, que pretende explorar o vencello singular con Galicia e a pegada da nosa terra na súa obra de 50 nomes imprescindibles da ciencia e da cultura universal, desde Einstein a Hemingway, Cortázar, García Márquez ou Luis Buñuel. Para xuño, o historiador Ramón Villares vai organizar a obra do Seminario de Estudos Galegos 1923-1936, coincidindo co centenario desta institución. A estas propostas engadirase outra mostra centrada na conmemoración do 30 aniversario do Centro Galego de Arte Contemporánea. Laxeiro e outros artistas visten de celeste co gallo do centenario. Chega o primeiro grande evento cultural do centenario do Real Club Celta de Vigo. O Museo do Mar acollerá desde mañá luns 23 de xaneiro e durante varias semanas a exposición 100 anos do Real Club Celta, Gol e Arte, que permitirá gozar dunha exclusiva selección das obras de grandes pintores galegos que o club foi coleccionando durante anos. Deste modo, a mostra será inaugurada xusto 7 meses antes da celebración do nacemento do club e estará integrada por unha trintena de obras de artistas plásticos da Galiza como Laxeiro, Antón Pulido, Xaime Quesada, Leopoldo Varela, Lodeiro ou Antonio Quesada, entre outros. Vamos a escoitar agora a artista cantante coruñesa Sés, Milongas de aquí. Con aire fresco de mar, curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido, perdido,
e recollo que quedou, e co que me queda vou seguindo o meu percorrido. Para seguir camiñando fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nutrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. Aspiro a soñar experta para facer máis levadeiro este treito traizoeiro que garda unha fin incerta, e cantar a gorxa aberta e deseñar utopías para encher de luz os días en que o sol non me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando cansorreo reconvertido en poeta, que tengo fora por meta e tengo dentro baleiro un ollar sempre tristeiro e o pensamento no ar, onde voa o meu cantar, onde non hai carcereiro. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. E invocando a redención neste recuncho do mundo, faise o meu cantar profundo como a terra en ultramar. Coro faise o meu cantar o saberme secundada, aínda sendo a bandeirada dos que as levan de perder, e por eles que morrer sentíndome acompañada. E na liberdade áurea do melódico elemento baila risa co lamento e o cego co soñador, o paria co gañador e o rebelde co castrado, que co sentir mutilado ignora aquilo que eu sei, por ele que eu berrarei para velo liberado. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. Conoceches a autora desta letra, non? Sí, a cantante. Estivo dúas veces en Montevideo. Pero tamén a autora da letra, non? Non conoceches a esa poeta compostelana? Ou non é a canción de... Pareceme que non esa estás... que estuvo na casa de tu irmán. non é esta letra. Non é esta letra, é outra canción. É outra canción. Bueno, vamos a recorrer, se che parece, a colectividade, pero déixame decir antes que saliu un novo número da revista España Vale, que dixe Mario Corrales, e que se atopan todas as institucións. Agora contame ti. Bueno, o ano pasado estivemos falando desta bolsa de excelencias da Xunta de Galicia, que ofrece a posibilidade de realizar un máster nalgúna das 3 universidades galegas. Máis información poden obtela na páxina web bm.emigracion@xunta.gal ou tamén na oficiña da Delegación da Xunta de Montevideo en Maldonado, esquina Río Negro. Temos que dicir que a oficiña da Xunta de Galicia aquí en Montevideo non pechou as portas por vacacións, de maneira que todas as dúbidas sobre isto ou outro tema poden consultalo na delegación.
E xa indo ao que é o patronato, Sí, sí. e xa recordade que, bueno, estamos coa presencialidade novamente, estamos organizando as actos, actividades de xeito presencial e, por suposto, o comezo de cursos que terá lugar no mes de marzo, verdad? Así que xa ide pensando a ver que cousas van facer este ano para ir ao patronato. O sea que Pero o día 30, que? iso é o primeiro que temos. A primeira e importante actividade deste ano no patronato é o Día de Castelao, que será o día 30. Aínda que agora, neste momento, está pechado por vacacións, abrimos as portas do patronato o día 30, o día luns 30. Ás 7 da tarde. Ás 7 da tarde, ou sea, as portas ábrense antes, pero digo, ás 7 da tarde ese mesmo día 30, terá lugar unha das importantes actividades que fai o patronato o Día de Castelao. Lembramos a Ollieiro, a Castelao, como todos os anos, na data do seu nacemento. Oigan, e para lembralo nos desde aquí vamos a escoitar Irmán Daniel por Juan Pardo no mes de Castelao. Pero é moi importante chamar a todos que concurran para esta actividade, porque é unha das datas importantes que o patronato celebra cada ano. É moi importante ter presente sempre o que foi a figura deste intelectual galego. Vai ser bonito, penso, porque imos compartir algúns textos coa xente. Penso que vai estar interesante. Invitamos a todos a participar o día luns 30 ás 7 da tarde. Vamos recordalo entonces nós desde aquí, en esta cantiga. Irmán Daniel, na praia de Rianxo caían como vaguas as estrelas, espallaban teus aies derradeiros, bruantes ventos das andinas serras, e ondas galgantes en cramor chegadas da pratense ribeira. Contaban o areiro que te foras da sereidade pola plan vereda, o camiño que nunca se desanda, o vieiro sin fin. Irmán Daniel, Irmán Daniel, na noite pecha entre final adiante medoñento, hai alma dun feitizo prisioneira. Fungaban os ramallos un responso, brilaba frouma verde cente acesa, en velorio de honra o teu relembro, profundador de voces milagreiras, inquireu delorido en desespero de que morte morreu a nosa prenda. Atravesoume o peito un dor punxente, esquío de saeta, e dixenlle a verdade cruz, tinguindo cunha pinga de sangre cada verba. Morreu do mal dos voces generosos, morreu de amor a terra, morreu do mal dos voces generosos, Irmán Daniel, morreu de amor a terra.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. En Cucha continuamos marcando el camino en Uruguay y la región en el cuidado del ambiente. Acabamos de ser distinguidos como la primera y única empresa en Latinoamérica en acelerar la transición para que la totalidad de nuestra flota sea eléctrica. El Reino Unido, en la persona de su embajadora Faye O'Connor, nos acaba de entregar el certificado CEV de vehículos cero emisiones por nuestro compromiso adquirido en Glasgow, junto con gobiernos, regiones, ciudades y fabricantes. Esto es crucial para cumplir el Acuerdo de París, limitar el calentamiento global y con todo esto mejorar la calidad de vida de los uruguayos. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, vamos recordar hoxe a unha persona moi vencellada sempre en Galicia. Trátase do músico e escritor galego Emilio Pita. Sí, que foi un dos fundadores da audición, un daqueles 8 homes que no mes de setembro de 1950 comezaron co espacio radial en homenaxe a Castelao. Pita naceu na Coruña en 1909, sendo aínda un rapaz de 12 anos, emigra a Bos Aires. Nos anos 30 comeza a publicar en revistas en Galicia, deste xeito colabora coa revista Nós de Santiago e Yunque de Lugo. Mais adiante publicou libros como Jacobus Land en 1942, Cantiga de Nenos en 1944, Os relembros ás cantigas en 1999, O Ronsel Verdegal en 1964 e Serán en 1974. De todos eles, o máis destacado é Jacobus Land. Deste libro dixo Luís Oane que foi un dos libros de poesía que estimou Castelao e para o que fixo ilustracións. Foi o único libro galego ilustrado por Castelán en América. Emilio Pita foi un dos poetas galegos máis importantes da emigración, cunha poesía moderna que tanto expresaba con paixón o sentimento patriótico galego como podía escribir sobre o pensamento galego con verbas propias do Río do Prata. Un dos mellores exponentes do que Díaz Pardo chamou o equivalente galego da xeración do 27. No tocante á poesía, nunha entrevista que lle realizaran na revista Galiza Emigrante que dirixía Luís Seoane, dixo Pita: paso meses e ás veces anos sen poder escribir un poema. E unha mañanciña calquera sinto a ledicia de ollar en col dos meus beizos unha cantiga que me agromou de milagre. Toda a miña poesía é froito dunha emoción e dun sentimento. Emoción e sentimento da miña terra. En Jacobus Land harelo cantar a traxedia da súa escravitude e en Cantigas de Nenos a emoción da miña infancia. A miña poesía está consustanciada coa miña terra e toda a miña laboura poética está feita en idioma galego. Foi membro correspondente da Real Academia Galega e escribiu a parte corresponde á música da historia de Galicia que dirixiu Otero Pedrallo. Por outra banda, a súa paixón foi a música. En 1932 ocupou a dirección artística do Coro Lembranzas de Ultreia e máis adiante fundou o grupo Ultreia, co obxectivo de difundir a música tradicional galega. É precisamente a música a que o deixou para sempre vencellado a nosa audición, porque Pita é quen interpreta a muiñeira de chantada que soa ao comezo da audición. E foi tamén el quen escribiu o saúdo e de despedida que escoitamos desde 1950 ata o día de hoxe. Aínda que marchou a xiña cara a Argentina, deixou ali a súa pegada creativa.
Tan só 6 meses despois de iniciada a emisión de Sempre en Galicia, marcha a Buenos Aires, pero aínda que non volveu desenvolver un traballo continuado na audición, sí que seguiu realizando colaboracións puntuais. Pois amigos, deste xeito lembramos hoxe a Emilio Pita. Justamente escoitaremos a continuación un tema do grupo Ultreia, que foi o grupo fundado por Emilio Pita. Amigos, finamos hoxe a nosa audición de hoxe agradecendo a Federico nos controles técnicos polo seu traballo no día de hoxe. Recordemos que o domingo vindeiro estará con nós Xosé María Monterroso de Besa, o escritor Xosé María Monterroso de Besa, con quen recordaremos cousas da vida de Daniel de Castelao. E que o luns 30 agardamos a todos ás 7 da tarde no Patronato para celebrar justamente o Día de Castelao. Bueno, pois, hasta o domingo que ven, non? Hasta o domingo que ven rematamos esta audición que lembramos conta co apoio da Xunta de Galicia. Hasta o domingo que ven, amigos. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.